pois o que imos preparar hoxe é unhas luras guisadas. É moi sinxelo, simplemente o que faremos é cortar primeiro unhas tiras alongadas e despois cortalas no outro sentido. Sofrixir? Non sei. Frixir sí, pero sofrixir non me somen. Eu creo que non sei. Fritilo, sofrixir, fritilo outra vez, non sei. O noso trago de hoxe chamase Honey Honey. Comezamos con 2 yogures naturales, 3 culleriñas de mel. Por moito que cozamos, nunca vamos a ter un puré denso e teremos pois unha masa como esta. Como xa sabedes, todo ten arranxo. En que o imos a reconverter? Nunha riquísima sopa de mariscos. Ola amigos, benvidos de novo a vosa cociña favorita. Sabedes que teño aquí esta pedazo de lura, máis que lura é un lurón. É o protagonista da nosa receita de hoxe. Pero queredes coñecer en profundidade o desafío? Ímolo ler do portátil. Ben, este correo envíanolo Mercedes, dende Pontedeva. Mercedes contanos que está intentando introducirse no mundo da cociña. Atrás quedaron os tempos de estudante nos que levaba a Compostela o caldo e a fabada no Tupperware. E o caso é que outro día Mercedes viu na peixería unhas luras con moi boa pinta e pensou en mercalas. Ao final as luras quedaron no expositor porque se deu conta de que a única maneira que coñecía de preparalas era converténdoas nos clásicos anéis de lura e rebozalos. E para facelas dun día para outro íanselle quedar un pouco secas. Entón Mercedes pídenos que lle axudemos cunha receita de luras que as poida preparar a noite para xantalas ao día seguinte. Ben, Mercedes, pois o que imos preparar hoxe é unhas luras guisadas. Sabedes que todo o que son pois os cefalópodos deste tipo, como as luras, as potas, xivas, etc., etc., teñen dúas maneiras de cociñarse, ou por moi corto espacio de tempo, como nos dicía a nosa amiga nos anéis, ou senón guisándoas cunha elaboración un pouco máis longa e deste xeito van a aguantar moitísimo máis. Pero bueno, menos falar e máis cociñar. Entón, o primeiro que imos a facer é arrancar o que é o refogado inicial. Ímolo preparar en primeiro termo con ceboliña, allo porro e cenoria. Entón, imos falando sempre, como sabedes, da orde de dureza. Vamos a dar lume xa a nosa pota e comenzaremos coa cenoria, de acordo? Poñemos por aquí e o máis duro é o primeiro que vamos introducir no noso refogado. Cortamos en discos. Esta salsa non a imos pasar ao final, co cal, pois, vai a quedar o corte da hortaliza o mesmo que do principio. Por iso temos que cortar, pois, unhos discos medianamente regulares. O allo porro que faremos é cortarlle a súa parte máis dura, por onde está preso, pola parte das raíces, e simplemente cortaremos a metade e daremoslle este corte. E deste xeito xa o podemos engadir o arranque do noso guiso. Así, deste xeito, de acordo? Para dentro, e temos aquí dúas ceboliñas. As ceboliñas tamén cortámolas nunha paisana. Cortamos a parte de embaixo. Vou coller un cacharriño de madeira para ilo movendo. Este mismo. E baixámoslle un pouquiño porque non temos demasiado xénero na pota, entón podesenos chegar a queimar. Non lle quero engadir o sal porque non quero neste caso que suben demasiado. A ceboliña damoslle uns cortes neste sentido e xa cortamos unha paisana. Eu coido que con dúas ceboliñas deste tamaño é máis que suficiente. Se queredes utilizar cebola tamén valería perfectamente, de acordo? Cortamos así. Un par de cortes, xa vedes que esta cebola é moi tenra e moi finiña, co cal tampouco a temos que cortar demasiado. Con que vayan estes dadiños medianamente homoxéneos sería máis que suficiente. Introducimos o refogado, isto tamén para dentro, e isto xa o desbotamos. Ben, seguimos co refogado e xa imos a cortar a lura. O que vou a facer é aproveitar a parte da vaina superior, de acordo? Esta zona. Normalmente, inda que o pescadeiro xa non la venda limpa, pois é bo abrila e pasarlle un auga na súa parte de dentro, porque sempre trae pois algunha babiña ou algunha telarcilla, sabedes, é moi sinxela de lavar. Pasámola por auga, arrancamos un pouquiño pois todos os restos de vísceras que poidan quedar e xa temos lista. Co caso das luras pasa un pouco como cando vos comento, por exemplo, pois para cortar tomates, pementos, ten unha parte na que o coitelo fende mellor que outra. Entón o que faremos é cortala sempre pola parte de dentro. É moi sinxelo, simplemente o que faremos é cortar primeiro unhas tiras alongadas e despois cortalas no outro sentido.
Con isto sí que tedes que ter un poquinho de cuidado, porque sabedes que a lura é bastante xelatinosa pola parte de dentro, entón, se cortamos demasiado rápido ou non temos demasiada práctica, podemos chegar a cortarnos. Entonces, cun poquinho de calma, de acordo? Se queredes, pois incluso podemos amontonala deste xeito para que o coitelo traballe mellor. E cortamos sempre dándolle moito corte ao coitelo, de acordo? Para que saian esos dados uniformes e non derrape, e así non temos risco ningún de cortarnos. De acordo? Témola así lista, damoslle outra volta este refogado, e o que vou a facer é coller un platiño para ila colocando. Engadirémola un poquinho máis adiante, cando xa as nosas verduriñas estén ben refogadas. Collémolo por aquí. E para dentro. O que vou facer tamén é aproveitar parte dos tentáculos para integrarllos ao noso refogado. Vedes tamén, pois normalmente o pescadeiro adoita a servilos limpos. Xa non traen o bico, esa parte máis dura de dentro, entón xa os temos completamente limpos. E o que fago é abrilos pola metade, vedes, para que queden completamente os rabos abertos. Quitamos esta parte do fondo que normalmente pois tamén trae algo de víscera, esta parte non a imos aproveitar. E simplemente cortaríamos do mesmo xeito no que cortamos a vaina da lura. Vale, perfecto. Estos cachos, como son un poquinho máis finiños, podemos deixalos máis longos. E os temos completamente limpos, xa deixámonos por aquí e aproveitamos para botarnos a rúa. Imos a preguntar hoxe, sabedes, polos típicos termos de cociña. Hoxe preguntamos que significa sofrixir. Canto sabes de cociña? Bourar, zurrar, castigo corporal que se realiza durante un acto sexual. Frixir sí, pero sofrixir non me soa moito. Fritir lixeiramente algún alimento. Eu creo que non sei. Pues repasar repetidas veces con forza unha cousa sobre unha superficie. Non lo tengo moi seguro. Máis tarde voltaremos á rúa e, ao final do programa, a solución. Vedes que xa temos as hortalizas refogadiñas, engadimos agora estes dadiños de calamar que preparamos. Refogamos ben, e o que imos a facer é, cando xa este mínimamente cociñado, é dicir, cando cambie a súa cor, cando mude desta cor translúcida un pouquiño máis cociñada, engadiremos un pouquiño de viño branco e as patacas. Entón eu vou ir adiantando xa o corte das patacas. Ímolas cortar neste caso en dados, de acordo? Bueno, sabedes que a pataca pois chegou a Europa co descubrimento, non? De feito estendeuse rapidísimo por toda Europa e converteuse no maior aporte de hidrato de carbono. Nós en Galicia antes, pois o non ter a pataca, pois normalmente era a castaña que cumpría este propósito, non? Pero desde a chegada da pataca desplazou completamente a castaña. De feito, hoxe volvese a utilizar en diferentes elaboracións, pero estuvo, digamos, un pouco de tempo no olvido co importante que foi, non? Cortamos estas pataquiñas así en dados. Eu coido que neste caso, pois para esta cantidade, con 2-3 patacas sería máis que suficiente. Sabedes tamén que, pois dependendo do tamaño da pataca, adoítanse lle dar pois diferentes elaboracións. Era moi típico, pois a xente que sementaba patacas xa no momento da recolleita, apartar as patacas máis pequenas, por exemplo, xa para guisos, non? Ese tipo de cousas hai que telas tamén en conta. Se temos a pataca nova pequena, enteiriña pelada, tamén valería perfectamente para este tipo de guisos ou estofados. No caso de patacas grandes, pois cortalas en dados. Vedes que o tamaño máis ou menos é o mesmo que o do calamar, non? A idea é de que quede pois medianamente caldosiño. Entón o tema é que se o queremos comer con culler, pois ten que estar todo cortado. Entón por eso precisamente lle dou este corte similar ao tamaño que cortei a lura. Cortamos máis ou menos así 3 láminas para que nos hayan eses dadiños de 1 centímetro de lado aproximadamente. E antes de engadir a pataca é cando imos levantar co viño, de acordo? Para que a pataca, que é moi porosa, tampouco se empape dese viño e de despois ese sabor alcohólico, non? Vedes que a lura xa vai collendo ese ton rosado típico de que cando empeza a estufar, este é o momento de levantar o lume a tope e engadir o viño branco. Deixamos que colla un pouco de temperatura, xa vedes que empeza a fumegar con un pouquiño máis de forza, e o que facemos é ter preparado o viño branco. Neste caso, imos utilizar albariño. Xa cando fumega ben é cando lle engadimos. Vedes xa, enseguida empeza a evaporar
que isto, pois, o que nos está a dicir é que temos unha temperatura ideal na nosa pota. Seguimos traballando hasta que remate de refogar, mentres eu vou quitando isto por aquí, pasándolle un pano ao coitelo, pois xa sabedes que a fécula, cando seca, enseguida queda marcada. Cando é un húmedo é moi sinxela de quitar, queda o coitelo completamente limpo, pero en seco xa sabedes esas típicas marquiñas blancas que nos quedan, non? Veña, levantamos, isto xa vai cheirando de maravilla. E o chícharo, como vos decía, engadirémolo ao final. Se vedes por aquí o resto dos ingredientes, vedes que teño un pouquiño de pimentón picante, un chile seco e un pouquiño de allo. Poderíamos engadirlo ao principio, sí, pero eu coido que neste tipo de estufados que van a estar, ou guisos que van a estar pois cociñando durante certo tempo, ese sabor inicial que lle iba a dar o allo e que lle iba a dar o chile pérdese por unha cocción prolongada. Entón eu o que adoito facer neste tipo de elaboracións é facer un refrito aparte e engadirlo no último momento, máis ou menos cando engadamos os chícharos. Veña, xa vedes que prácticamente non queda nada de líquido. E o que facemos agora é engadir as patacas. Perfecto. Sempre, como sabedes, adecuando o tamaño da tixola, que non este moi apretado, pero que tampouco este demasiado disperso, porque senón poderíasenos agarrar e poderíasenos queimar, non? Vale, perfecto. Deixamos isto refogando, paramos un pouquiño e preparamos o noso combinado de hoxe. Imos o misturado. O noso trago de hoxe chamase Honey Honey. Comezamos con 2 yogures naturales, 3 culleriñas de mel, deste xeito. Por outra banda, en líquidos engadiremos 1 decilitro de leite e o zume de medio limón para darlle un puntiño ácido. Non vos pasedes co zumo de limón, de acordo? Temos por aquí cecimbre fresco e o que imos a facer é engadirlle un par de folliñas á mistura. Poñemos o robot a triturar e temos por aquí o vaso no que o imos a server coa súa cana e vamos a aproveitar esa folliña de cecimbre tamén para poñerlla de decoración, de acordo? Unha vez que teñamos o cecimbre ben moído xa podemos parar de triturar. Listo, perfecto. Xa vedes que queda a parte cun color moi suave e ese toque doce, sobre todo, que lle engadimos o mel, non? Aí o tedes, ben cremoso. Engadimos, como vos dicía, esa ramiña de cecimbre e unha caniña. Listo. Aí tedes o noso combinado de hoxe. Honey Honey. Estamos a preparar agora o refrito que llevamos en engadir. Vedes, aceite suave, unha balsiña de aproximadamente medio centímetro, nunha tixola deste tamaño sería máis que suficiente. Fixadevos xa a pinta que vai collendo o noso guisiño, sempre tapado para que non evapore demasiado, e xa a un lume medio que é máis que suficiente para que se remate de facer a pataca e se guise ben as nosas luras. Ben, xa temos o aceite quente, entón o que temos por aquí é un par de dentes de allo. Neste caso non debemos cortalos en liscos demasiado finos porque senón quemaríanse con moitísima facilidade ao ser para o refrito. Entón, xa vedes, uns lisquiños pero relativamente grosos. E o que temos tamén por aquí é un chile seco que imos a facer e cortar tamén uns pequenos discos deste xeito, máis que suficiente sería para este refrito. Engadímolo ao aceite e como vos teño comentado, cando engadimos allo, pois o aceite, por exemplo, ou estes chiles que tamén, pois se se queman demasiado poden dar sabor amargo, sempre debemos ter a man un pouquiño máis de aceite, no caso de que sexa necesario baixar un pouco a temperatura para que non se nos queime. Pero xa vedes que o que fixen foi telo no lume uns segundiños, 30-40 segundos, cando xa vemos que empeza a fumegar, retirámoslo e facemos este refogadiño do allo xa fora do lume, de acordo? Aparte, por outra banda, o último ingrediente que lle falta ao noso refrito é o pimentón picante, neste caso. Se o poñemos tamén co aceite moi quente, o que imos a facer é queimalo, non queremos eso, por eso precisamente o retiramos. Entón, aproveitando un pouquiño de tempo, o que vou facer, en vez de engadirse ao pimentón, deixamos que enfríe un pouquiño e aproveito para, por unha banda, engadir os chícharos ao noso guiso. Xa vedes que xa está collendo unha pinta
excelente. Engadimos os chícharos, integrámoslos un pouquiño para que se cociñen ben. Xa vos digo, pois podenlle faltar 10-12 minutiños de cocción ao noso guiso, sería máis que suficiente. Se faláramos de chícharo fresco, tampouco yo engadiría de primeiras porque sería demasiado, pero sí que un pouquiño antes que neste caso, de acordo? Veña, isto está listo, tapamos, e antes de engadir aí o noso pimentón picante, o que vou a facer é xa picar un pouquiño de perexil para botarlle ao final de todo. Cortámoslo ben finiño, e isto vai a ser o remate do prato. Un pouquiño máis. Aí o temos, perfecto. Vou coller un pratiño para colocalo. Listo. Isto xa pode ir todo a lavar. E o que facemos agora, vedes que xa o allo prácticamente non está nin cocendo, xa non vemos ningún tipo de burbulla, o que nos di que estamos nunha temperatura adecuada. Este é o momento de engadir o pimentón. Isto un pouco o gusto, pois tamén o que se adoita facer pois nas casas é ter o típico boteciño de pimentón e misturar un pouco de pimentón doce, pimentón picante. Eu neste caso, a min gustame que as luras teñan ese toque picante. Se vos, pois, por calquera motivo non lle queredes meter o picante, podedes utilizar pimentón doce sin ningún tipo de problema. Vedes que o pimentón segue mantendo a súa cor roxa viva. Se nós o facemos ao lume, o que imos conseguir é unha cor marrón tostada, pouco atractiva, pero sobre todo o peor é que de sabor vai estar moi mal, vai a tirar sempre a queimado, de acordo? Entón, unha vez que teñamos o pimentón máis ou menos integrado, o que facemos é poñerllo o noso prato. Traballamos un pouquiño para que non quede, para que se desfaga medianamente. Podes utilizar tamén, en vez deste chile que utilicei eu, pois a cayena pequeniña, perfectamente, lle vai a dar o mesmo toque, de acordo? O que sí, procurade que utilizando este caso de este tipo de chiles non botar a semente, porque senón sí que quedaría adoecido de picante. Ben, levantamos, xa temos a pataquiña, vamos a controlar o punto de cocción da pataca, e sobre todo tamén está perfecta, sobre todo tamén o punto de sal. Faltalle un chisquiño, engadimos o sal e xa rematamos co refrito. Perfecto. Que vaya tamén o alliño, que vaya a guindilla, que lle vaya a dar ese toque, que vaya a diferenciar o prato, de acordo? Perfecto. Dicirvos que eu engadinlle unha gotiña de caldo de peixe para que, digamos que cociñe un pouquiño máis, cun pouquiño máis de auga. Se non tedes o caldo de peixe, podedes utilizar auga sin ningún tipo de problema. De feito, xa vos teño dito moitas veces que a veces é preferible engadir auga que engadir pois esas pastilliñas que veñen xa preparadas, que, por exemplo, no meu caso, non me gusta demasiado o toque que lle dan ás elaboracións. Isto deixámoslo por aquí e agora xa con nosa espátula amalgamamos. Fixadevos que cun paso tan sinxelo de misturar tres ingredientes, allo, guindilla e aceite, o toque diferenciador que lle damos ao prato, de acordo? Estos sofritos non conseguiríamos esta textura nin este cor, como vos dicía eu, engadindo o principio de todo. Sempre é mellor facer o refrito aparte e botarlle ao final. Por eso eu tampouco durante a elaboración engadín nin salsa de tomate, polpa de choriceiro, que me tedes visto engadir noutras elaboracións. Prefiro neste caso facer o refrito no último momento, de acordo? Témolo perfecto e agora o único que nos faltaría é poñerlle o perexil, tapar fora do lume e 3 minutiños de reposo, de acordo? Veña, pois isto deixámoslo reposando un pouco e imos a intentar arreglar o desastre de hoxe. Imos o todo ten arranxo. Estamos apurados, temos que sacarnos da manga unha guarnición como sexa, e o que temos é unha deses paquetiños de purés de pataca deshidratados. Que pasa? Que lemos con presas as instruccións e cando xa temos a auga botada dámonos conta de que lle engadimos o doble. Entón, por moito que cozamos, nunca vamos a ter un puré denso e teremos pois unha masa como esta. Ben, non hai que preocuparse, non vamos a tirar este puré, como xa sabedes, todo ten arranxo. En que o imos a reconverter? Nunha riquísima sopa de mariscos. O que podemos facer é, pois, podemos ter estas sobras dun refogadiño de calamares, de lagostinos, como temos neste caso, ou senón estas bolsiñas conxeladas tamén, que tamén hai de salteados de mariscos. O que facemos é facelos como di o fabricante, esta vez sí que lendo un pouco máis detidamente as instruccións, podemos incluso enriquecelo cun refritiño de allo, guindilla, etc., etc., e simplemente
posteriormente engadímoslle a nosa crema, que xa ten esa textura máis ou menos de sopa, e, como vos digo, o que conseguimos é unha riquísima sopa de mariscos. Así que xa sabedes, todo ten arranxo dun puré ahogado a unha deliciosa sopa de mariscos. Sofrixir. Pasar repetidas veces e con forza unha cousa sobre unha superficie. Fritir lixeiramente algún alimento. Non sei. Sofrixir. Fritir lixeiramente algún alimento. Fritilo, sofrixir, fritilo outra vez ou algo, non sei. Parece mentira. Sofrixides todos os días. Calquera cociñeiro, por neófito que sexa, ten feito esta acción 40.000 veces. Non é máis que darlle unha lixeira fritura ao xénero, normalmente as hortalizas. Por exemplo, no caso particular do prato de hoxe, dadevos conta cando fixemos ese arranque con allo porro, con ceboliña, con cenoria, e o refogamos por breve espacio de tempo antes de engadir a lura, eso precisamente é sofrixir, de acordo? Estades fartos de facelo. Imos ao empratado de hoxe. Fixadevos con que pinta nos quedou este guisote. Xa vedes que a salsiña quedou grosa, non nos fixo falta nin engadir a fariña, nin esmagar unha pouquiña pataca, nin nada. Xa, co tempo de cocción, a pataca foi soltando a súa fécula e nos quedou así de caldosete. Está ideal. Uns poucos chícharos e agora engadimos un pouquiño de preve. Vamos a limpar esta espiniña que se manchou. Así, deste xeito, engadimos un pouco de perexil. E listo. Prato rematado. Guiso de luras con chícharos e patacas. Ben, Mercedes, que nos escribises dende Pontedeva. Aquí tes unha maneira de preparar esas luras, pero sin risco de que che queden secas o día seguinte. Facendo tipo guiso ou estofado, inda, se me apuras, diríache que están millor o día seguinte que o propio día que as pasas. Así que xa sabes, a practicalo na casa. E vos, amigos, xa sabedes, enviai desafíos no noso enderezo para seguir cociñando aquí, en Ata Cociña. Vémonos no próximo programa.